Ai, Martín Sorga, este 2020 está sendo un continuo. Quen contaba? Quen carallo contaba que acontecesen? Cantidade de cousas que parece que veñen da mente de por duns estudiantes, uns estudiantes que viven en Santiago de Compostela nun piso nun piso patera onde fuman marihuana e teñen que sacar ideas para a súa asignatura de guión. E dali saliron cantidad de cosas que eles non lle sirven porque eles acaban borrachos na cama. Pero a nós sí. A nós sí, porque estánse facendo realidade neste ano de merda. Todo comezou ca investidura do noso queridísimo Peter Sánchez no primeiro goberno de coalición da historia recente do Estado español. Pero é que non só aconteceu eso, que despois non pasou eso e veu a pandemia, non. Pasaron cantidad de cousas máis que tiveron atención, pero que desapareceron no olvido. Un veto parental que apareceu en Murcia así porque sí. O señor ministro Ábalos que se reunía con ministras do gobierno de Venezuela en aeropuertos. A saída do Reino Unido da Unión Europea. O Trump que sae aeroso dun impeachment. Ou o movimento Black Lives Matter. Unha mostra de como estábamos nese momento é este titular de febreiro. Alerta máxima en Italia tras 76 contaxios e 2 mortos. Que lle pasaba a esa xente que escribiu este titular que non sabía onde carallo estábamos e que se nos viña encima? Bueno, despois veu o confinamento. A partir do 14 de marzo foron 3 meses longos. Nos gravamos 2 capítulos, gravamos máis. Saliron solo 2 polo que sexa. Levamos o confinamento como todo o mundo, como se puido. Ata finais de xuño, que abriu todo totalmente. Pero claro, 2020 sempre tras sorpresas e entre elas as eleccións galegas. Digo sorpresas máis que nada non polos resultados, sino porque entre rebrotes, entre repuntas, entre gromos, entre surtos, entre como queiras chamar, ao final a participación quedou nun 50%. 1 millón de galegos e galegas quedaron na casa, moitos por desgana, por medo, non como a min, que perdín o voto por correo e non puiden votar. Así son eu. É como se a provincia de Pontevedra inteira quedara sin votar ou 3 veces a nosa provincia baltárica Ourense. E que pasou en Ourense? Pois o rollo de Jácome que xa explicarei, que isto dá para outra sección destas das miñas, pero que non só aconteceu eso. O señor monarca marchou a non sei onde. Houve unha explosión en Beirut, no Líbano. Sei que hai vida en Venus, e sei que agora mesmo o goberno está preparando uns indultos para os presos políticos. Pero vamos a ver, que está pasando aquí 2020 que non este reservado para o Nadal? Que ainda queda o Nadal? Pero vamos a ver. E así esta cousa, Martín, eu non sei se estamos na nova normalidade, na vella, non teño nin idea. Realmente dame igual, porque eu creo que nós seguimos na nosa vella normalidade, creo que estamos ben nela. E a min, como non me gusta nada nin definir de normal ou anormal, non me interesa. O que sei é que estamos aquí. Volveu de parola, volveu máis forte que nunca, e volveu, permítanme, cunha sintonía perfecta. Unha delicatesen, unha cousa que antes de que abra a boca Martín Sorga vai sonar, non porque non mereza el abrir a boca, sino porque merece a pena escoitada. Porque agora comeza un novo capítulo de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jácome, sí. Muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta y que vayan a tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Martín Sorga. Eu. Mólame o formato de parola vai Iván Iglesias con Martín Sorga en mute. En mute. A verdad. No, ahora tocache falar a ti. Ahora toca nos falar aos dous. Pero ahora Despois volvíme tímido, de repente. E logo. Non quero falar. No, tú eres un hombre aberto que o sei eu, que o sei eu.
Non sei. Sabes que frases me quedou no tinteiro que iba a dicir? Dígame. Que somos Martín Sorga e Iván Iglesias. Ajá. Isto é No. Estamos de parola porque outra cousa non sabemos facer. Faría a broma, outra vez de no, corten, isto hai que volver a facelo. Pero claro, como se non levásemos xa un programa completo que foi a basura, porque, bueno, Efectivamente. non se grabou audio. Hai un rato estaba chorando, pero ahora menos mal que me... É que estamos, claro que sí, estamos arribísima porque segundo programa desta terceira tempada, Sí, máis ilusionante que nunca, sin duda alguna. pasamos cas noticias. Efectivamente. Porque de algo hai que falar na barallada. Pois nós traemos a chicha nestas noticias. Así que, Ajá. Martín, co que comezas? Pinceladas, vouche a soltar todas de tal e na barallada xa falamos. Sí, como ves, Tráioche- mentre salía sí. o título, rompín isto, e resulta que as noticias estaban no Envés. Tamén, non Pois, pasa nada, bueno, da igual. é o furor, É o furor é a da noite. emoción desa pedazo de sección, e mis dieces, e vos tamén podedes aplaudir, e Irá mellorando, eu creo. a min gustoume moitísimo. arriba. A min gustoume. Todo o programa. A min gustoume. Así. Sí, bueno, pero vamos. Veña, noticia, Sensación vamos. tremenda. Efectivamente, moitas gracias. Bueno, vedes isto aquí. Isto comeza. Comeza. Comeza este venres, día 25, Ajá. ata o venres seguinte, o 3 de outubro, se non me equivoco. Entón, nas noticias, pois, chamoume a atención a curtametraxe que se vai estrenar na gala de clausura, Ajá. que se chama Non me espera ninguén, Sí, efectivamente. de Isabel Blanco e o noso amigo Morris, Sí. que tantos cafeses non temos tomado con Tantos él, carajillos así entre que é unha curtametraxe que me chama bastante a atención e, pois, a mellor Ten boa pinta. pois o OUF se nos quere decir algo, ainda non nos dixo nada, pero se quere decir algo. Que nos inviten así a clausura, que é un... Efectivamente, Sempre ademais se gana caché. do OUF, que noticia esta semana, pois traemos tamén cousiñas de despoboamento, porque a Ourense gustalle o que ven sendo a peña adeus ata logo, non volvo aquí. Nunca E por xa máis. último, do que traio eu, pois la vuelta al cole. Veña. La vuelta al cole porque os muchachos volven, non só xa volveron en infantil, volveron en primaria, as universidades pouquiño a pouco e volven eso, bacharelato e FP. Efectivamente. Eu traio a actualidade, quizá non a mellor actualidade do mundo. Sei que 8.800 hectáreas arderon nas últimas semanas na provincia de Ourense. Que dis tú, vale, así sin contexto, que son 8.800 hectáreas? Bueno, non vou facer a comparativa con campos de fútbol, só vou dicir que se xa arde Ourense de por sí moitos anos, este ano ardeu 2.000 hectáreas máis que no ano anterior 2019. E este ano ardeu o 25% do que ardeu en todo o Estado español. Que Moi ben, que cifras, Que triste. Me cago no, triste, claro que triste vai ser. Así está a cousa, os incendios unha tremenda lacra da nosa provincia, xa non do noso país, sino da nosa provincia. Pois sí, todos son alegrías. Todos son alegrías, este como 2020 podedes ver, todos son alegrías. Temos unha barallada super alegre con moitísimas cousas felices que comentar, así que a barallada non comeza ata que o señor realizador non poña aí esa pantalla A barallada. que Pero, poña vale, pensei que A querías dicir barallada. as noticias máis, vale, perdón. Vamos alá. A ver, espera. a xente de Spotify. Non, podelo por, Aí non vai, teño problema. aí vai. A xente de Spotify, de iVoox, que sí, que moi ben, que bueno, sí, yo soy de escucharlo por iVoox, Sí. de Spotify porque habláis del gallego e me hace mucha gracia mientras hago hago actividades fit no gimnasio, yo hago running, hago paseos e hago cosas moi guais, Ajá. lavo la loza. O que Mientras sexa. os escoito, ¿no? Pero é que estas cousas é máis cos medios que temos, cos medios e con esta realización en directo é unha Sí, pena. casi nada. Non velo en YouTube é unha pena. A menos igual podelo escoitar 2 veces. Claro, Quero dicir, a ver, tampouco a vos costa nada. primeira Son outros matices. Claro, é que perdes moito. A verdad, se non nos ven a cara, perde moito. O programa perde moito. Eu creo que é o máis acertado que ter dito últimamente. Na verdad, as cousas como son. Pois sí, desgranamos se queres estas noticias. Adiante, eu iba a dicir tamén que o señor Feijóo insinúa, querido amigo, Insinúa, querido compañero, bien de insinúa, cabrón, insinúa. insinúa que hai unha falta de providencia, de providencia xa, de Ujú. prudencia Con que? das demais autonomías por publicar os datos abertos da COVID. É que eso non se fai. Eso non se fai, Eso é non verdade. se fai. Total opacidade de rapaces. Eso dille os demais na reunión de presidentes, bueno, Ujú. estou eu lúcido. Non pasa nada. Reunión de presidentes co Peter, que Peter debe estar aí mirando o Twitter mentras os outros Bueno, barallan. Peter está xogando a Among Us. O Peter está xogando... Está dicindo a ver cal destes é impostor, non sei se será Torra, non sei se será Feijóo, non sei cal é peor. Pois sí,
pero no, eso non se publica. As cousas non se publican. Non se publican, no, bueno, aparte disto, moitas autonomías dan datos moi detallados da COVID. De feito, hai xente que o recopila. Sigo un periodista que o fai cos datos de Galicia, que non sei onde os saca, teño que preguntar. Pero que o Feijóo, a único medio que lle dá é a La Voz de Galicia. Non sei por que será. Amici, Querido compañero. Parcero. Ademais tamén iba a contar sobre as novas restriccións que impón Sanidade, que a verdad que nesto sí que están moi abertos, moi rápidos os incrementos da Consellería, porque desde que empezaron a poñer restriccións, veña, outra vez, non sei que. Bueno, mira, Unha vez rompes a barrera xa empezas a... Si, romper o xeo e din, bueno, pois mira, xa que estamos... O couto cerrámoslo tamén. Tancámoslo todo. Sí. Pois Seca impuxo novas restriccións en Vilagarcía, no Milladoiro, barrio de Santiago de Compostela, e amplías en Ourense, como dicías tú, no barrio do Couto. Os concellos que ahora mesmo teñen restriccións, Vigo non. Pois Vigo non. Efectivamente. Sí que teñen Ourense, Verín, Vila García, a comarca de Pontevedra, a zona de Vilaboa, de Marín, Poio, a zona de Lalín, Santiago de Compostela, Lugo e a Coruña. A Coruña Concello, As mellores zonas. As mellores zonas de zonas, todo o noso country. Que máis, Martín? Que traes aí? Pois efectivamente, e ligado ca desgraza, pois traeche unha outra noticia un pouquiño introductoria, que Ourense sitúase a nivel Españita, a nivel Españita, sí. Mentres estemos aquí enxaulados. Cojones. Debe ser das que menos sucursais bancarias estamos falando, ten. E en Galicia, con alrededor de 180 e algo, me parece a última detrás de Lugo, que é a seguinte, con pois xa 200 e pico sucursais. E con isto que temos? Que pode ser mostra da despoboación, mostra de, bueno, das fusións de diferentes sucursais pois que limitan e cerran nun lado, abren noutro, pois atopámonos que de 96 concellos ou 92 concellos totais que ten a provincia de Ourense, atopámonos que é ao revés. Sí. Efectivamente, 26 non contan con sucursal bancaria dentro da área do seu concello e teñense que desplazar. Con isto, con que o ligamos, Iván Iglesias, querido amigo, Querido compañeiro. que nos imos quedar tuyo sós aquí na provincia? Aquí nesta provincia. Por qué? Vou a comarca de Valdeorras, estou ali a mar da gusto. Por qué? Porque segundo o INE, Sí. vaticina cousas interesantes daqui a un período... O INE, non te referirás ás GAE, por exemplo. Neste caso non, pero... Bueno, Isto ten un contexto de outra grabación. Sí, pero que bueno, non entenderedes nunca. Efectivamente, pois nun período largo entre comiñas, pero sí, bastante corto, porque son 15 anos, pois segundo o Instituto Nacional de Estatística, Ourense, que aparte de que vai contar co 17% da súa poboación como poboación estranxeira, verá como se reducen baixando dos seus 106.000... No, mentira, no, claro, porque estamos falando provincia. 306.000 por aí, non? Sí, 306.000. Verá como se reducen. Pois é que doime. Cantos? Digo. É que son... É moi duro, son máis de 30.000 habitantes. Casi Que nada. perderá a cidade de Ourense, que, bueno, coñecerémola como pequena vila ourensá, que sei que ten augas quentiñas para mollar o cu, pero que no cómputo xeral de Galicia, pois tampouco é que sexa... Sería caralludo que fose que de repente Carballiño crecese moitísimo. Pois non sería raro. Solo por non crecer Ourense. E con isto, no mesmo período deses 15 anos, pois Galicia verá reducido casi 200.000 habitantes, o que nos deixará con aproximadamente 2,5 millóns de habitantes. Eso é como 170.000 habitantes menos. Efectivamente, É como casi si- 180.000. Como si Ourense e Pontevedra de repente todos os habitantes fan efectivamente. Beicalogo, sí, efectivamente. Ata Loguiño. Pero non que, sino modo Thanos, modo Non morre ninguén. Aquí non morre ninguén, ningún, simplemente pois que marchan. pasan a outro plano. De repente din que, hostia, Outro plano. Bueno, pois marchamos ao mundo das ideas. que ben se está en Madagascar e marchan para ali. Pois mira, movimento de placas bueno, surcan os mares, sí. Pois sí, fillo, sí.
Hecho carallo. Pois é a desgracia, Bueno, pois aparte destas noticias, xa comentabas tú tamén que volve a 25 edición do Ourense Film Festival, do OUF, Nombre chulo, que, bueno, nós temos esta bolsiña, temos uns pases, porque o ano pasado... Por qué? Claro, efectivamente. O ano pasado tivemos a ben optar a ter un pase de prensa que tú entrabas na página web e decías... Como a quen fai a quiniela tamén. Como a quen fai a quiniela. E E déronolo. Aí hai yo que agradecer. Pero que pasou este ano? Que deberon cheirar un pouco que o ano pasado entrou xente que non debía. Non por nós. Non por nós, sino por medio informativo Eco FM con criterio Eco FM, por exemplo. ou Onda Cero Ourense, que, Onda Cero bueno, polo que Ourense, sexa, va. Pero este ano xa pola web non pode solicitar nada, entón deberonse dar conta de que había que facer unha criba. O mellor con máis anterioridade, que tampouco creo, pero Eles saberán o que fan. Eles saben o que perden. o noso papel é facernos os dignos. E a min se non me buscan, pois E non vou, o carallo. non vou. Bueno. Que acabarei indo, sí. Aparte deso, como é a nosa cidade e hai que apoiar estas cousas, máis que un festival un poquinho que está ben tamén. Sí. Sí, bueno, sí. Sí. Hai no que recoñecer, efectivamente. Que non o promocionamos por vos, pero bueno, é bonito. Pois esta é a bolsa do ano pasado, efectivamente 2020, ainda que un ano que tal, 2019. cumpre 25 anos, nunha edición, claro, que con aforos, xa o ano pasado fixeron récord en aforos, esta ano non van poder facer por razóns obvias. Non porque os touros estén a tope... Sería gracioso que ahora de repente si va outra vez, veña, wey. Non, porque o aforo no auditorio está sendo ínfimo, está de 60 persoas por aí ou menos. Pois, bueno, pinta ben. Un nada. Pinta ben. Un tremendo nada. Pero bueno, eso é que hai. De todos modos, si podedes acercarvos a unha proxección, recomendámosla, aí está, OUF. Xa nos invitarán, que xa lles vai facendo falta, a xente como a nós, que lle faga promoción de verdade. Eles saberán o que fan. Eles saberán, eso, efectivamente. Outra cosa que quería comentar, que antes estaba vendo aí, así, que temos aí a tele de fondo, pois estamos aquí. Sí, bueno, se mirades por riba da miña cachola, xusto, pois vedes aí como, bueno, hai unha televisión. Efectivamente, pois aí estaba o intermedio fai un rato, agora xa non, porque son as 11:30 da noite, pois xa non é a hora do intermedio. Sí, por lo que cuadra. Estaban aí saindo os señores de Ciudadanos da Comunidade de Madrid que unha vez demostran que son os mellores xestores que pode ter unha comunidade autónoma. E que veño a dicir con isto? Pois que fai meses que nunha panadería podemos atopar un distribuidor de xel hidroalcohólico. Podemos atopar tamén cunha tecnoloxía enorme, nun estanco. Dos que te dan os bons días, Mándanse che solo, dalle, pon aí a mao que eu xa boto. eu xa fago o meu. Moi ben feito, a verdade que sí. Bon sonido. Pois os señores nun transporte masificado como é o Metro de Madrid, en tempos como este que puxeron, aumentaron os horarios, máis liñas. No, nin as frecuencias. Tiraron por bus urbano. Tampouco, ampliaron o bus. Nin por cercanías tampouco. Poñen taxis gratis para os traballadores. Polo que sexa non. Tampouco, pois patinetes, non sei, bicicletas. Patinetes eléctricos, podía ser unha opción, eu que sei, por buscar calquer cosa. Non é ninguna, non entón é será ninguna unha mellor. Cale? Sin duda algunha é mellor porque tiveron a ben poñer pois uns cantos dispensadores de hidroxel nas estacións máis importantes, non en todas. Home, nas pobres non. Nas pobres non. Nas pobres que se maten. Que se maten a coller os Ordo Eroski. Vale, entón dispensadores. Eu pensei que ibas, claro, dispensadores. Que ibas dicir o comunismo, fuxeron outro metro por debaixo. Dispensador, outra liña excesiva. Aumentar horarios excesivo. Dispensadores, xa está coberto. Solucionado. Frotas así as maus e amarraste. E metes tamén e vas ca nariz, pois vas cun nariz, pois na sobaqueira dun calquera, claro, efectivamente. Non pasa nada. Pois esta cosa, así está a xestión do mundo por aí adiante, Por aí adiante, tampouco temos que ir moi lonxe para ver unha xestión malísima, pero bueno. Oye, que hai aí como un pequeno... Aquí, bueno, tampouco querían rodar moito, nin meter nas cousas nos meus asuntos. Recortaríao aquí porque, claro, temos unha performance aquí cunha tesoira, pero bueno, pois, polo que cuadrou, pois xa está recortado. E aquí, bueno, claro, efectivamente, esta semana temos esta bolsiña aquí, para que vexades, non temos pases para nada, non temos pases para nada, pero bueno. Aquí vai estar esta bolsiña, se gravamos outro programa ou dous, pois aquí vai estar,
ata o 3 de outubro. Cando marche, que bueno, tamén se vai por ahora, pero cando marche isto, vai ser protagonista este pequeno recorte da región deste luns, Estou relamendo os beizos. que de luns que é 21, luns 21 de setembro, no que, bueno, se ve nunha fotografía como Caride, como a señora que acabamos de repetir 14 veces o seu nombre, María Dibuja. María Dibuja, sí, efectivamente. Bueno, o séquito malo. O séquito malo de Democracia Orensana, como se dirixe ao Concello a facer cousas contra Gonzalo. Porque veselle nas caras. A facer o mal. O titular, bueno, la mayoría de Democracia Orensana anulará las decisiones que tome Jácome. Bueno, non é nada nova, aquí podedelo ver, e vedes como se lles ven nas caras que, bueno, Están a facer o mal. Están a facer o mal. Están a buscar a maldade. E bueno, pois isto... Aí queda. Aí. Entrou o Fieso, creo que non hai tanta diferencia. Non, a verdade que non. Pois entre desgracia e desgracia, que nos queda? Así está o tema. E de feito, eu creo que ahora mesmo os plenos que se están celebrando no sesión no salón de plenos da Diputación, Sí. pois aí que hai 2 portavoces de Democracia Orensana, están ali á espera, sabes de quen? De quen? Pois sei que Do Baltar Pai. tiveron a... No, Baltar Pai xa pasou o COVID, xa Está en bastante Cancún, home, está en Cancún ahora. xa da igual. Dios, que susto le vei. Efectivamente. El partido ya... Yo non soy cacique. Bueno. Pois resulta que mandaron unha carta ali ao Ministerio de Interior ao señor... Pero non lle mandarían en persoa ao pequeno Marlasca, o pequeno Marlasca. que é o secretario. É un pequeno chiste, non? Claro. O secretario, Claro. o secretario pequeno Marlasca. Pequeno, e o un pequeno, Marlasca o pequeniño, pequeno ¿no? dille ao grande. Sí. Dille, tome, Toma na carta. a circular. Porque é pequeno, non? É unha Claro, cousa é o pequeno pequena. Marlasca. É un reducido de Marlasca. O Marlasca tampouco é unha cousa grandísima, pero... pois o grande Marlasca está ahora mesmo chegoulle unha carta de... Está preocupadísimo, tío, non de para de Ourense, darlle está dicindo, voltas. Vamos a ser, Ourense. Orense, a ver, eso Eso quedaba ali en Islandia, por aí. Baleares. Eso es provincia ou es unha isla. Entón, o tipo recibe unha carta e pregúntenlle, oye, perdona, non saberás ti, porque nós non, bueno, unha tremenda referencia, unha sección, Ajá. porque nós non, quen é o representante legal do Partido Democracia Orensana. O grande Marlasca está dicindo, what the fuck, lol. Vamos a ver. ¿Dónde queda Orense? A ver que yo me aclaré. Primero de todo. Pois o tipo ahora mesmo estará buscando, claro, ahora ás Sí, ás 12 da noite ás 12 da dun noite. mércores, está o tipo buscando nos arquivos do Ministerio do Interior Preocupadísimo, unha gran mítica. nave ali en San Cibrao de Arviñas. Mítica escena cunha pequena linterna de... Efectivamente. Cun destes estanterías como de museo que tens que Sí, claro. Sí. Efectivamente, estamos entendéndonos. Vale. Sí. Pois ali uns arquivos de entre todos os partidos políticos que ten que haber no Estado español, que debe haber unha gran variedade tremenda, buscar a Democracia Orensana para ver quen é o representante legal. Que eu estaba pensando, claro. O señor Jácome foi enganado polo que foi o seu amigo personal e o abogado personal tamén, non? Unha patada no ceo da boca doe menos. Eu estou tentado a pensar que se Gonzalo Jácome buscas, porque é un home que busca, non sería posible que o señor Jácome puxese como representante legal de Democracia Orensana o seu representante legal, que era o seu gran amigo Miguel Caride. É que oxalá. E se fose así, sorprenderíanos. Non, que non, carallo nos vai en absoluto, sorprender. en Jácome, bueno, fai Que o lle que pode. queres? Pois, Digo que ten fai o que pode. Así está a situación no Concello de Ourense, non vai mellorar, Non vai mellorar. pero sabes que vai mellorar a nosa situación agora porque vai empezar a túa sección, Martín Sorga. Vai empezar a miña sección. Sí, imos xa con... Que nervios. Que nervios. Que nervios, porque, bueno, Traes un tremendo contido, estou no vendo. Está lo vendo. Sí, sí, Pois sí. entón, doulle a música xa, se Imos te parece alá ben. porque entramos na sección de Martín Sorga, esta sección recentemente estrenada e que é un auténtico furor no público, Que como é? que se chama Ti saberás, porque eu non. Sí, señor.
Pois sí. Adiante, estamos ahora a 25 minutos, un bo momento para que comeces a sección. De que vai hoxe, Martín? Unha vez máis, xa sonou o dubstep sen copyright. Sí. E que trae hoxe? No primeiro programa xa comentara que tiña unha sección xa preparada, que, claro, obviamente era preparada de finais de xullo, quedaba un pouco atrasadiña, como ten que ver un pouquiño co mundo das redes sociais e do impacto que teñen certas persoas. Hoxe traioche un concurso para coñecer quen é o campeón das redes sociais. Concurso que xa está rematado, quero dicir, como la Voz Kids, que está todo grabado. Sí, E ahora solo valo soltar. Gravei eu nun falso directo e ahora xa... Adiante. En que ámbito? Sí. Estamos falando en Galicia, obviamente. Ajá. Entre as 4 capitais de provincia do noso estado galego, collín o actual alcalde ou alcaldesa e o seu predecesor. E con isto, no ámbito das redes sociais, imos coñecer que putísima cidade. Provincia, non? Na cidade, perdón, sí. Bueno, pero sí, ao final, Claro, claro, representa un pouco, representa sí. a provincia, pero a puta cidade, Lo peta más. que puta cidade lo peta máis cunha fotiño do seu cadeliño ou do río Ulla. Adiante. Entón, por onde comezamos? Adiante, Somos compañeiro. un pouquiño ególatras, Sí, adiante. Sí. Empezamos por Ourense, obviamente. Peña. Provincia Quen de está, Ourense, quen cidade de está Ourense. agora por sorte ou por desgraza na alcaldía? O noso Gonzalo. Gonzalo Pérez Jácome. Aí está. E atendendo a Twitter, vou seguir sempre esta orde, así que non creo que repita sempre Twitter, Facebook e Instagram. En Twitter ten o Bohome 4.200 seguidores. Non está mal. En Facebook 7.482 e no Instagram ten 4.091. Bo Instagram tamén, non? Está ben. Sí. Se nos imos ao predecesor, quen é? Capitán Fulares. No, Jesucito sí. Vázquez. Un home que se move ben en redes, tamén é un home que se move bastante ben. Ten en Twitter 5.340. O alcalde selfie, chamaba O alcalde selfie, o Jácome. efectivamente. En Facebook 9.242 e en Instagram 4.030. Ajá. Está ben, onde sube historias cos seus novos fulares, tal, o lila, o verde, bueno. Ajá. O que marca a tendencia. Ningún problema cos fulares, Non, oye. Problema con el que é un pouco parviolo, pero non cos fulares. Tamén, pero os fulares adiante, a tope cos fulares. Ourense, que nos queda Ourense sumando estes dous paduanos? Adiante. Pois quédanos 34.385 seguidores. E haberá, porque xa o estou escoitando, pero haberá gente que siga a Jesús Vázquez e a que te calas. Vale, imos a Lugo. Ben, así solucionan esas cousas aquí. Así é como se... Imos ca nosa compañeira de interior, Lugo, o Lugo Augusti. Ajá. No PSOE, tanto a actual alcaldesa como a anterior, Lara Méndez ten en Twitter 2.950 seguidores, en Facebook 2.206, Ajá. en Instagram 1.191. Pois é a alcaldesa de Lugo, Está fixe. está fix. O anterior, Josiño López. Josiño López, pois é un home que lle dá igual as redes sociais e únicamente ten Twitter. Que pasa? É un Twitter contundente, a verdade. Ten 3.847 seguidores. Non está mal. Eso máis conosos. Que pasa? Claro, faz a sumiña entre pitos e flautas, pois dalles entre os dous 10.194. Que bueno, para intentalo está ben. Chegaron ao concurso e enhoraboa. Sí, xa era un mesmo interese que alerta velutina. Efectivamente. Onde imos? A la Croña, non? Que bonito é vivir na Croña. Sí, de vez en cando. Inés Rei. A ver como están as redes de Inés Rei. Pois en Twitter conta con 7.109 seguidores, non está mal. En Facebook 1.809, en Instagram 2.173. Moi ben. Ok. O seu amici anterior na alcaldía, Xulio Ferreiro, efectivamente. conta en Twitter, que non son poucos, son casi 41.000 seguidores. Non está mal. Que cine. En Facebook ten 10.500, en Instagram 2.504. O que deixa Croña, se queren Cunha humilde cifra. con seguidores, pues ten casi 65.000. Igual, non lle importa a nadie. Ourense sigue sendo máis bonita e mola máis, ten agua termal. O xures. Por último,
Bueno, xa, pero... Aí está. Voltará. Efectivamente. E, por último, Pontevedra, o noso amichi tamén, que Sí. nos coita. Mr. É dos que nos escoita por iVoox. Mr. Loures, sí, por iVoox. Por iVoox, é onde nos un saúdo. Ten unha Alexa que lle di, no, Alexa, ponme o de para Pedro por iVoox. Spotify, non. A tope, a min o que é peonil, buf, como entra. Uf, un bon paseo. Un bon paseo. Bueno, pois, que ten lores? Nas redes sociais eu pensei que era un home máis rimbombante, Un pero tipo bueno, polo que se moi ve, discreto. un home arisco, tirando arisco de... Me cago, aquí vais a pé. Aquí vais a pé, vellas con contos. E xa está. En bici, con cuidado. En bici, ándate con ollo porque eu vou por aquí a pé. non me tocar o carallo. Vale. Estaría ben que o tipo, perdona que te interrompa, No, que o sí. tipo fixera a cidade solo peonil as zonas polas que el paseaba habitualmente. El paseaba por que aí. así foi. Así foi. Eses 20 anos Me colleu un como se chama este tren que vai facendo paseos por Europa? Non Un me sabe o Interrail. nome. Vale, pois colleu un Interrail que acabou en Bruxelas e dixo, mira aí dai. Tocoume ser alcalde, levo 150 anos sendo alcalde e mira, vou facer peonís estas calles porque a mí encantame pasear ao lado e así foi. Así foi. Así foi. Da actualidade. Pois non sei se empecé cos de Twitter. Bueno, é igual. En Twitter este bo home ten 2.500 seguidores. Sí. En Facebook ten case 5.000. E en Instagram ten 1.209. Non está mal. Está ben. O seu predecesor, alá polo 1840 ou máis ou menos, Ollo. con Luis Pedrosa Fernández, que o home, a búsqueda deste home en redes fíxome moita gracia, porque sudei bastante. E o resultado deume un perfil de Facebook, únicamente un perfil de Facebook, no que me atopei cun círculo de amizades bastante, bueno, pechado. Será, o home de Lugo e foi mariñeiro, pois o mellor son 3 mariñeiros que son os 3 amigos que E de ten en novo foi Facebook. marelleiro, bueno, porque vivían no Vicedo. No Vicedo, que nos encanta, fermoso paraxe, o que sempre Tremendo. imos Sí. no verán. Pero Pero bueno, imos demostrando, sí. o que deixa, bueno, sumando estes 3, son Lores más 3. Lores más 3. E que nos dá eso? Pois Lores no, outro. Como é outro? Perales, como se chama? no, Pedrosa Fernández. Pedrosa Fernández. JL Pedrosa Fernández, que Pedrosa nos más deixa, 3. bueno, case 8.600 seguidores, que Toda non está Pontevedra, mal, non? que non está mal. Entón, como quedamos? Pois, en último lugar, bueno, sí, Pontevedra, despois vai Lugo, en terceira vai Ourense. Ourense, así que non me interesa a gañadora porque Ourense non gana, así que teño un plus, se queres. A ver, temos que, sí, pero o plus vai cambiar as tornas. Habémolo saber. A ver, adiante, entón. Habémolo saber. Solo dicir E que cal é o plus? Adiante. Os followers dos presidentes da Deputación. Aí está. En JM confiamos. En JM We Trust. Pero claro, xa vos digo dende xa que, bueno, a provincia da Coruña é a ganadora. Vamos a ver, é que non se pode competir contra Xulio Ferreiro que Claro, estaba aí de la que manita eso- con E Pablito bueno, Iglesias. xa non collimos, claro, porque Pontevedra non Vigo, porque senón xa está botas luces tamén do cuántos seguidores, que ten outros 60.000 tamén. Pero bueno, Sempre nos podemos medir con Zamora pero que pasa? e León. Pero que pasa? Porque de feito vou abrir a aplicación dos soniditos Sí. porque queda Coruña, Ourense, Dios, Coruña, Ourense, Coruña, Lugo. Ourense, Lugo e Pontevedra. No, ao revés. Pontevedra, Pontevedra baixo. Co 8.000, non? non, queda segunda, Ourense. Que pasa cos votos das deputacións? A ver esa... Gaña a Coruña, esa sí, re- eso, está clarísimo. Que sí, que a Coruña está polo cu, putos coruñeses, Coruña eh. gana, non sei que, non sei cuánto. Pero quen mantén a segunda plaza? Grazas a JM é que está en todas, o noso Salvador, Segunda grazas plaza. a quen mantén a segunda plaza. O señor M. Baltar que nos fai... Grazas nos a fai. Baltar. En segunda posición, Está... que é máis importante Sin duda que a unha. Coruña, porque ao final Xulio Ferreiro xa non está. No, está... Porque- Porque... Quen está aquí? Quen Claro, está? quen está entón en segunda posición, que é o verdadeiro campeón,
A cidade de Ourense, joder! Vamos, home! Bravo aí! Gora Ourense, escatuta! E den polo cu a Coruña, Xulio Ferreiro e Bravo. os seus seguidores que son comprados. Son todo bots. Bueno, Todo bots. todo está sabido, está investigado pola justicia incluso. Todo bots. Pois, é que Ourense sempre Que sempre campeón. as vanguardas, Ourense. Moi ben, está ben este pequeno concurso. Esta vaina é que che trouxe. Próxima hai que competir con provincias como Ciudad Real. Claro, Ourense compite pois con cidades como Zamora, por exemplo, Goberna en maioría absoluta por Esquerda Unida. Cáceres. Que a ver quen, Como moi, quen se ¿no? lle ocurre. Bueno, estamos aí. Estamos aí. Estamos aí. Bueno, Martín, pois imos... gracias por esta tremenda sección, De nada, home. De nada. Faltaría máis. Vamos, que Xulo Ferreiro que pode ir polo carallo. Un pringao, un pringao. Que quen pringao. suma aquí? Pois os que ainda están. Que o Eso. Jesús Vázquez, queres que non, ainda está aí de Dil. O Eso. Xulo Ferreiro onde está? Efectiva- Na puta casa. Anda. Imos agora co franquismo Payaso. galego. Imos en poñer o Imos galego recomendar, o que claro. se nos dá ben. Home, é que... Sí, sí. Pois imos xa ca última sección deste episodio de Parola, o franquismo galego, car nosas recomendacións. Ala vamos. Pois sí, comezo eu. Deixenme comezar a min. Sí, porque sempre me das paso a min e, pois, veña, comeza tú. Recomendar moi ben, con Comeza moita tú, soltura, bueno, pero ahora sí, sí. vou empezar. Veña, dalle, dalle. Eu vou recomendar dos cousiñas moi rapidamente porque sempre nos estendemos de carallo recomendando porque queremos darlle importancia ao que decimos, entendes? Claro. Que Pero se faga hoxe- chegar. Que se faga chegar. Pois hoxe vou recomendar dos cousiñas. A primeira é o concurso Youtubeiros Youtubeiras, que non é outra cousa que un xeito, un concurso que co que pretende é promover a creación de contido en galego no YouTube. E como fan? Pois cunha dotación de 7.500 euros en premios. Que non está mal. Que dis tú? Debía estar a xunta aí poñendo unha media de 5.000 euros ao mes? Sí. Efectivamente. Decir, non pedixe, no, Efectivamente, sí. Pois Pois aí sí. está, podía estar. Pero, mentre non estea, están varios concellos, Pero entre bueno. eles o Concello de Ourense, que ben podía Como por sempre. un poquinho máis É tamén. que sempre as vanguardas. Sempre Ourense as sempre vanguardas, está. efectivamente, sempre a vanguarda Ourense. Bueno, participa moita xente que nos sigue, creo, entre eles o Sí. Son Mario que temos Sí. que decir que xa Está reiterou pendente, verdad. varias está, veces está, que está quere vir aquí. pendente. Sí, sí. O que pasa que... Ahora, Son Mario, vivimos en sitios distantes. Nos queremos te moito. Boiro. O que pasa que, bueno, a situación xa era complicada, non? Tes unha axenda, nós temos unha axenda. Inda por riba o ano non está querendo. Non O está ano querendo, non está que non quero, efectivamente. pero está aí. Está aí. Hola, Son Mario, queda pendente de vir aquí, ou de nos ir alá. Ou de nos tamén, ir alá, sí. efectivamente. E iso que é un concurso no que animo a quen cree contido en galego en YouTube a participar. Tamén, perdón, Nada, un faltaría pequeno- máis, por favor. un pequeno faltaría máis. regurgitamiento. Sí. Sí. Youtubeiros, eso, xa me perdo eu as cousiñas. Bueno. Que participedes e os que non participades que esteades atento ao que comparten, que suelen ser as canles ou as persoas que participan nese concurso e os que lle queren dar publicidade, que é, máis que nada, o Do que se Pois a trata, dar intención. visibilidade, formar xente que se anime a crear contido en galego, porque ao final, home, son bastantes premios Ainda, de verdad que de son varias moitos moitas tipos, categorías. premios Sí, sí, a creatividade, a técnica, home, a ver, por participar ti que estás, non quede. ti que creas contido, aínda que, bueno, mellor, pois chegas só a túa localidade, ao teu grupiño de amigos, participa, porque, home, a Sí, mellor, sí. Ademais que a inscripción é moi sinxela, é un formulario Un por cuestionario. internet que non ten ningún problema. Aparte de eso, que os animo a participar, a outra recomendación é unha compañeira da miña carreira que se dedica ao audiovisual en xeral, pero ten feito varios documentais de o que lle gusta o enxebre, o rural, a cousa así máis do cotián, máis costumbrista. E, bueno, pois sei que cumpliu un soño, decía estes días en redes sociais, porque un dos seus documentais, Santa Baia de Montes, vai entrar no Festival Playdoc de Tui, de cine independente, documental e tal.
E, bueno, vou a recomendar, se queredes ver este sábado proxectan o seu documental, e quen viva cerca de Tui, ou, bueno, se te queres mover dende Ribadeo a Tui, podes facelo. Sí, non cho quita, non cho impide nada. Efectivamente. Para ver o seu documental, e tamén seguila, creo que Sabe Souto nas redes sociais, para ver o que fai tamén. Sei que por recomendar xente da miña carreira, Barrer pa casa. barrer pa casa, Barrer pa casa. ainda é recomendar a máis xente, que hai xente que paga a pena. Efectivamente. Adiante, Martín. Que somos uns pelmas e non temos entradas para nada, nin pases. Pero este venres, 25 de setembro, veña, imos lle fer a promoción, veña, facémonos de rogar, pero veña. 25 ou 23? Que día é hoxe? 25. Ajá, vale. 23 é hoxe. Perdona. Sí, sigue sendo hoxe. Sí, ata dentro de pouco. Do 25 venres ata o 3, que debe ser venres tamén, conta ca sección oficial que o ano pasado, por exemplo, non foi onde se estrenou oficialmente como era Parásitos. No, estrela creo que non. Non, Creo que pero estuvo, bueno. Pero oye, xa é bastante Pero estuvo aquí, que estea, era Parásitos. Parásitos, sí. Parásitos. Home, A coreana. de renome. Que sempre, pois, ou películas que non ten tanto nome, pero vas e dis, coño, pois. No, ainda, e Aí. ademais creo que o OUF é un dos festivales máis entre comillas mainstream, porque os festivais máis grandes tamén son así, os de cine independente non suelen chegar a tantísimo. Está o de sitios que de cine fantástico ou ciencia ficción e tal. San Sebastián tamén é un festival moi grande de un cine pois tamén moi comercial, moi normal, hai de todo tamén, pero bueno, tamén o OUF dentro dos festivais que hai en Galicia, creo que é o máis mainstream máis do cine que pode gustar a todo o mundo. Creo. Sí, porque ademais tamén conta para os rapaces, para os colexios, para Tamén, crear os seus asuntiños o Fescola, ten tamén o Fast Movies, no que participamos o ano pasado, que, bueno, unha sección no que un grupo co seu pequeno proxecto elabora unha pequena peza audiovisual nun período de 48 horas, nun fin de semana, que está quedan pezas bastante interesantes. Grávase, despois tes unha semana para editalo. Que Bueno, efectivamente, é a grabación, si, as 48 horas. Uh-huh. E o Fencurto, que é unha sección, non sei se é nova este ano ou xa estaba o ano No, pasado. xa estaba ano pasado. Estaba o ano pasado, pois de curtametraxes, obviamente, pero ten un pouquiño de todo, que, home, un por achegar non perde nada, No, en absoluto. non son 20 euros as entradas, son asequibles, así que, pois, se so desde aquí, pode decir, darlle un vistazo que non pasa nada. Ademais desto, por non ser tan repetitivo co traecho un grupo de blues, gustacho blues. Sí. A min, a verdade, entrame bastante ben. E un grupo de blues en galego que non acostuma a ser habitual, a non ser que ti agora, Iván Iglesias, o día 23 de setembro, ás 23:55 da noite, me digas, ei, Martín, apetéceme montar un grupo de blues. Entón, aí xa non sería o cadelo lunático. Efectivamente, que antes que falábamos, acordeime que eu vinos en Que, directo. bueno, o cadelo lunático é o grupo de É o blues en grupo do que galego que estamos estou falando. recomendando, claro. Efectivamente. Que os vin en directo, non me acordaba. Que tal? É moi ben. E ese día descubrín, ademais, no local de Pontevedra unha nova sidra de San Sebastián. Unha nova sidra? Sí, de Búzida. Porque sí, pois xa sabedes. Unha sidra tremenda. Pero o moi ben, cadelo e o lunático. directo moi bo tamén. Pois é que nós aquí non tremos cousas malas. Efectivamente. Tremos calité. Tremos jamón serrano de bellota. Efectivamente, e con isto, pois, Pechas libreta. Pecho Vale. libreta. Bueno, isto vai quedar aquí. Isto queda Por lo de aquí. agora. E os días que tamén este OUF gravemos seguirá estando aquí para Ujú. la promoción. efectivamente, E aquí estamos. xa foi. E no, a que non, ao final, Gravamos un programa completo, un programa completo de máis de 45 minutos. Inteiro, efectivamente. E cando fomos ver, bueno, a ver como quedou, que tal, foi un programa maravilloso, e pois Efectivamente. pois sen audio quedou, claro. Un continuo Viñémonos silencio. un pouquiño abaixo, despois De feito, estaba ahora intentando acordar como chegamos no anterior programa, falamos de que igual podíamos estar aquí comendo nos nocturnos, facendo é unha verdad, cena. é verdad. Non sei como cheguei a... É verdad, é verdad que Perdeuse un momentazo que podía ter subido a Twitter, claro, porque Iván mencionou aquí pois podíamos cenar e aquí cun risotto. No, é que non sei como viu, porque eu dixen que podíamos estar aquí botando unha risotada. Unha risotada. Dixeches. Sí. Entón, bueno, é a miña dislexia que apareceu por aí
E eu meteuseme risoto na cabeza e eu, un risoto aquí cenaba, xo. E claro, Dixe unha risotada de rir, de Claro. botar unhas risas. unha risotada. E eu, risotto. Este pensou nun risoto que iba a tener aquí, un tremendo risoto de setas que Efectivamente. e despois xa fiamos con que podíamos cenar aquí porque ninguén nos lo impide tampouco. Non, a verdade que non. Vire aquí, traer un risoto e comelo así. Pero bueno, foi o destino. Efectivamente. Foi Pemán. Foi Pemán non quixo que ese saliera primeiro outro. programa fose tal. Si queren subímolo e que o señor de Pousiño, o Gabriel, faga unha dobraxe. Non perdas o programa. Podemos subir o clip e se lle fai ilusión que o doble. Bueno, Vai- teño na papelera de ciclaje, xa que así eliminei. Vas pasar do noso puto cu, pero bueno. Oye, Gabriel, si queres doblar algo, tes aí 45 minutos. 45 minutos de música sin interrupciones. Bueno, Martín, deixamos Sí. aquí este novo capítulo. Foi bo, Foi bo, moi Foi bo. bo. A verdade, cando vimos que tiña ido pao carallo, quedamos un pouco plof, pero Pero subiu. É que juntos nos animamos. juntos como hermanos, el resarcir del ave fénix. Del ave fénix. Deico vindeiro capítulo de Parola, esperamos que esteades aí, ao outro lado da pantalla dos audífonos, do que sexa. Porque claro. Nos imos estar Non aquí. estamos aquí e onde estamos? Porque sempre me preguntas ti a min, Efectivamente. onde estamos? Dille onde estamos, Estamos claro, no que mellor- Twitter, no Twitter. de _Parola. E aí Ajá. podes atopar os enlaces, as ligazos a Spotify, a iVoox, a iVoox. YouTube e ao que queirades. Efectivamente. E pronto estaremos todos en lados. TikTok, pero eso xa En no TikTok, pero vindeiro TikTok programa. bo. O TikTok galego bo. Sí, non o Non- que non criticou o queda- Laxan Mario. Efectivamente, non me dá puto noxo. Venga. Pois nada, pois Deica vou- o vindeiro capítulo Quedamos Martín así, Sorga. logo, non? Quedamos así. Quedamos así e nada. Veña, hasta Veña. loguiño. Beixiños, va. Chao, chao, Adeus, chao. adeus, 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 adeus.